corpo e... Imos facer un salto de xénero como nos gusta, un salto de estilo total. Imos falar de Dévalo, de David Miranda. David Miranda, Dévalo era un proxecto en solitario ata fai moi pouquiño, acaba de incorporar a Edu Poch, que estivo atrás Tigre, tamén ten un proxecto en solitario que chamase Ocre. David Miranda, Dévalo, é un galego afincado en Gales que acaba de sacar este avance do seu novo traballo que chamase Metamorfose. Bueno, e esta praia, onde é? Esa praia, que eu pensaba ser a Corrubedo, pregunteille, é unha praia de Gales. Que el escolleu esta praia porque, polo visto, esta praia sae na portada dun disco de Manic Street Preachers. Metamorfose de Dévalo, de que fala este tema, Sara? A esperanza de liberarse das cousas que che oprimen na vida e di que é un tema moi optimista, de feito. Agora que estamos falando de Eurovisión todos os días co tema este, pensei, pois que mellor que un tema como este de Dévalo para... O tema de non estar. Con tema, efectivamente, co tema de non estar estamos falando de Eurovisión máis que nunca. Pois di Simon Reynolds, que é así como un dos que saben destas cousas, que o synth pop e a música de baile, por un lado, no seu día romper co paradigma do rock de virtuosismo e a masculinidade asociada ao rock, por un lado, e por outro lado, respecto a estas bases tan hipervitaminadas e tan optimistas, Simon Reynolds as vincula á construcción de identidade musical paneuropea. Nin máis, nin menos. Non nos dá tempo, tiñamos outro videoclip preparado, non nos dá tempo, pero mellor sí que podemos anunciar quen era, porque teñen concerto estes días. Efectivamente, sí, eu quería recomendar o concerto de Traspielas, que este venres 12 de decembro no auditorio do Concello de Vigo. Bueno,